escapada, houve xente agochada e houve xente que axudaba, pero maiormente o que se conoce hoxe en día, e se falas con xente, falache das malleiras que daba o Brasil. Dixe, no, aquí as malleiras, aquí collían a xente, levaban aí a Portela de Bixarreira e aí masábanos, mallábanos, non se sabe por qué, porque basta porque había 2 ou 3 aquí no lugar que eran os confidentes da Guerra Civil. Bueno, tiñan fama de ser de dereitas ou eso, e entón dixen, mira, este, e tu collieron, levábano, non facía falta máis explicación, levábano, daban unha mangalleira e aí o deixaban e punto. Aqueles que querían que lle contasen, iban a mallar ao coberto de vinculeira e arcos. Comprendes? Eso contou a miña nai, que miña nai tamén foi, que tamén lle pegaron, non os fascistas, senón a policía, a Guardia Civil e todo isto, mas levábanos a arco, encerrábanos ali nunha corte de vinculeiro e ali látigo. Despois, que pasou? Esa muller, esa vinculeira, o que é ter influencias, estar metida nesas cousas, cando ven o racionamento, viña por arco para a casa do vinculeiro. E ele iba a xente a recoller aquela ración que lle daban de tabaco, de pan e de outras cousas, sobre todo azúcar. Eu ainda acordo unha libreta que ainda está no fieiro, se non tiraron con ela, a libreta do racionamento. O defunto de Laranxo, que morreu no ano 50, Laranxo vello, tamén querían facer como na casa do vinculeiro, levar os prisioneiros a mallalos. Laranxo que lle dixo, na miña casa non se lle pega a ninguén. Meu avó viña a levar as palizas aquí. Arruelabanlle, poñíanlle, amarrabanlle sacos por dentro da roupa, sacos, para que non lle chegara tanto a piel os latigazos que levaban. O torto de Rodaia máis o cura do pin do Don Celestino, o noso domingo era un rapacinho pequeno, o meu home, era un rapacinho pequeno e cas vacas. Esta aquí no Pósito, o final de Manolo de Quintana, vos conocerielo. Diz que berraba é o Celestino Melo de Rodaia a trastaços con ele, ele que berrava por todos do mundo, diz domingo abria-se o chan, eu non sei que me daba, ele a berrar, e eles a latigazos com o prova de Manolo de Quintana. Non era camán, era que colate, sobre as venças, e agora querem ir para o céu. Pejabanlle aos que estaban aquí aos homens, mas pejabanlle aos das casas, por non descubrir. As mulleres. As mulleres. Dixían que a María da Castela que a fixeran andar polo pin do... Cara ao sol. E a Fina de Palacios, que tiña o mozo tamén. É despide, que sin roupa, quer ser un camisón daquela. Sería unha bajera. Sería unha bajera. E a Lola de Polacho, a nosa bella, a María. Non lle abonde porque tiña embrazada e ver de quen embrazada logo, tiña que dixer onde estaba o home. Claro. Levámonos para as lamas e creo que tamén lle pegaron. Pero a Fina de Palacios, Fina, que casou para Panchés despois, tiña un mozo no monte, esa historia contou a miña nai. Non descubría, ela iba lle levar tamén, iba por alá levarlle, ela vivía na capilla. E iba levarlle, estaba no monte, iba lle levar, e alguén tamén dixo, esta tamén... Que vai, tamén. E trouxerona para aquí, para a de Camilo, que xa tiñan os de Camilo taberna. Trouxerona para aquí e deronlle un purgante. Un purgante, fíjate ti, que non había onde ir. Que se tuveras baño, estabas todo o día sentado no baño, pero nada, pose así feito a un Cristo pola carretera adiante para que dixera onde estaba o mozo. O final do meu sogro era carpinteiro, facía moi habilidoso, non sabes? Sí. Facía barcos, facía cousas así, ben, era vello xa, estaba aquí onde estou eu agora. E dixéronlle que tiña un barco con bandeira roja, que tiña barcos. E vai a velha, un chivatazo xente do lugar tamén, claro. E fonollo ao faiado, ao piso de arriba, e tiña barquinhos que facía ele bonitos, así para... De madeira, de madeira, sí. Carnavallas, que facían carnavallas. E puxo un trapiño do primeiro que topou na casa, de bandeirinha, que dou a ser encarnado. Bueno, acho que pasou o meu sogro. E deve-lhe pijando. Pijarían, e levaron non sei para onde, prendendo,
fixeron un barro deles, pero un barro dele, por ter un barquiño no faiado, con trapiño de bandeira roja. Pois como de ser alguén que... Un chivatazo, xa sabía que foi un chivatazo. Traballos a Pero bolos que eu. os de Muros e de C, diz que os sacaban por chivatazos e sacaban-nos de noite das casas e non sabían para onde os levaban ni nada, que os mataban e así. Había xente mala tamén aquí. Sí, xente mala. É o chivatazo, porque había dar o chivatazo. Fulano está en tal sitio, porque o vinde, se sabían que viña a matar.